Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Hola amigos e amigas, estamos na Radio Galega. Estamos xa a día 18 de xaneiro. Como pasa o mes? É que o mes vai voando. Parece que foi onte, cando estábamos celebrando Nadal, e xa estamos a 18 de xaneiro. Bueno, temos moitísimas cousas no programa de hoxe. Non sei se presentei algunha vez tan pronto ao convidado, pero hoxe vou facelo porque está connosco esta semana o grandísimo Álex Fidalgo. Un aplauso para Álex Fidalgo. Gracias. Grande Álex Fidalgo. Álex Fidalgo, Guapo. Mira, recibimos a Álex Fidalgo con xamón bueno. serrano. 5 jotas. Que rule. Bueno, 5 jotas non sei cantas ten. Creo que tiña unha en castelán, jamón. Nada máis, unha jota. Pero está rico. Aí está repartindo as viandas. Álex Fidalgo. Lembramos que hoxe imos ter pregunta mutante no Twitter, mentres Francisco Rodríguez e Alejandro Martínez Pini estánse a poñer as botas comendo o xamón. Pero comendo xamón como dragóns de Komodo, Tal cual. O sea, quero dicir, claro, porque esa levantando silla en vertical, abrindo ben Como V, nos que somos moi de V. Sí, Claro. porque tes pintas de estar sentados moi cómodos. Sí. A sección de Pepe, por favor. ¡Bravo! ¡Yes! Gracias. ¡Yes! Pero sí que temos. Queres que adiante algo, Carlos? Sí. Bueno. De que imos falar hoxe? Imos falar Pero que sexa críptico para que a xente quede ao final Moi e ben, diga de quen. imos a falar dos grandes heróis da era Reagan e imos a O do Capitolio de Euche Forte, E imos falar de secuelas, pero de secuelas fílmicas. Vale, vamos, non vale. psicuelas. Non físicas nin psicolóxicas. Que ibas a falar da Angola de Joselito. Que tamén as hai. Entonces, Vietnam, iso non. Angola de Joselito é un melón que temos que abrir outro día porque aí hai moito que rascar. Sí, hai por moita suposto. pepita aí. Bueno. Secuelas debe ter Fernando RQR, porque sí que debeu tomar en serio de adestrar, porque veu coa mesma roupa da semana pasada. No. O chándal é o mesmo. O chándaleo. Teño dous iguales. No, pero digo que ves concienciado de adestrar. Que agora adestro sempre antes ás 11 da noite, antes de que pechen o todo. Adestro xa veño Pois o corpo en cetosis, Correcto. ves para que veño aquí Claro. como veño. Que é unha cousa que escoitei outro día e que me pareceu moi guai, poñer o corpo en cetosis, pero non sei o que, pero Eu creía que era de Cuntis, pero vamos. Sí, que- non, nin idea, pero queda como guai en plan de sí, poño en cetosis. Parece que tes unha habilidade, tío, Sí. especial. Son capaz de poñer o corpo en cetosis. Claro, Sí. como Como o José Cela, o viejo José Cela. Sí, que era quen de absorber. Te hace cetosis na bañeira. Sí. Dous litros de auga mínimo. En fin. Bueno, cousas. Que se non sabedes de que falamos, aí é case mellor. A xente que non Sí, nos saiba, sí, que non sí. teña referencias, mellor non sabelo. Imos dicir que hoxe é 18 de xaneiro, é un 18 de xaneiro como hoxe, pero de 1174. En España casan Alfonso II de Aragón Sí, e Sancha de Castilla. efectivamente. Xa está. Esta é a efeméride que damos, pois, por se alguén ten interese, e sobre todo para que Pini teña o seu momento de gloria, eses 15 segundos que sempre nos dá na sección de Pini. Grande Pini. Seguirá igual. Pero non mates a túa sintonía, Pini. Deixa de fondo que bonita así para que nos quede, para que ti poidas logo dicir o que vayas dicir e despois, dependendo de se é bo ou malo, da igual, sube sintonía e queda ben igual. Entendes? Queda como, ala, que bonito. Que queres dicir sobre o casamento de Alfonso II de Aragón e Sancha de Castilla? Fixeron unha boda enorme porque Sancha de Castilla. A sección de Pini. Foi canónico, foi a asegurar. Canta admiración e canto respeto. Claro que si hai que tampouco hai que facer moitas viraxes. Tirei o lado de seguridade. Aí está, moi ben. Aí. Despois da semana pasada, que, bueno, tamén hai que dar dicirlle a xente que non é doado comezar un ano coa análise da efeméride. Non, amigos, Non é normal. Bueno, Non estaba ao alcance de calquera, hoxe estamos con Álex Fidalgo. Vouche preguntar agora unha cousa, pero primeiro imos poñer a sintonía porque levamos 4 levamos 4 minutos. Carlos. Como Sí, estás sí, en É como unha moza, non? No. Que se di, temos que Temos falar. que falar. Ahora vou facer unhas cousas. Odio eso. Mira, a semana pasada, antes de vou contar unha interioridade do programa. Sí. Antes de comezar o programa, estábamos a piques de entrar, xa estábamos de informativos e dixenlles, teño que dicirvos unha cousa, e acojonanos de todos. Pero que pasa? Pero é malo tal, non era uns agasallos que teña o equipo, xa está, pero ao principio iso de dicir, temos que falar Dios. Hai como cando me chama mo pai e di
chama nun momento que eu non espero, o primeiro que pregunto non é nin quen é, nin como está, nin nada, que pasou? Non pasou nada. Cando pasa eso, nunca xamais esperas algo bo. Claro, Xamais. ¿qué Sempre pasa? te vas a poñer no malo, de pasou algo malo. Claro. Pasaunos unha vez. E non ten por qué. Pasaunos unha vez que te chamaron e era o podólogo, nada máis. en directo. Na radio. Isto foi certo. Sí. Pero ti tes podólogo. Iso soa a persoa con diñeiro. No, claro. Sí que ter soa así. podólogo. Sí que soa así. No, pero non O era meu por podólogo. é que non era por Persoal, ademais, non era por min, era por meu fillo, pero todo o mundo logo tivo que máis chamar. rico todavía. Claro. O teu fillo ten podólogo. Pero me cago en 10. Bueno, en fin. Acabáramos. Bueno, pois eu creo que esta conversa non leva a ningún. É o momento de poñer a sintonía do ¿Cómo que no? Casa Mellores. Benvidos amigos e amigas, estamos na Radio Galega, son as 12 algo. Deben pasar 10 minutos, é que non teño o reloxo xusto agora, pero pasaron 10 minutos, xa pasan máis de 10 minutos das 12 da noite. Estamos hoxe coa sorte de contar cun dos homes mediáticos deste país, non somente de Galicia, sino de todo o Estado español. Falamos de Álex Fidalgo, do podcast Lo que tú digas. ¡Bravo! Sí, ese que sabe que ás veces estades vendo as redes sociais e di quen é Álex Fidalgo de Lo que tú digas, ese que entrevistou o Dr. Cavadas e a Marc Gasol e a toda esa xente. Pois sí. Podo contar unha cousa Sí, que podes. aconteceu aquí que me parece importante que saiban os ointes. Sí, por favor, adiante. Chegou a tua Podes- muller, podes chegou contar? a tua muller con 2 platos de xamón. Sí. Diumo a min, Sí. douche outro a ti e dixeches ti que rule. Sí. Rulou o meu, o que tiña eu. No, pero que, a ver, Tío, ti- teu, o tes aí, No, no. estás papando xamón todo o prato, todo Pero pa ti non contas todo, porque tamén chegaron unhas mini hamburguesas. E tampouco a Con- cheirei eu. Pero- que eu non tomo porque son celíaco, entón teño que asegurarme, amigo. moito de algo que poida comer e arramplalo para min porque senón Que de Vale. feito, non de cheiro feito, nada. isto un detalliño xa para os máis cafeteros. Hoxe a sintonía durou un pouquiño máis porque estabas papando xamón. E a sintonía foi un pouquiño máis Claro, longa. claro. Eu o deixo aí, Pero mira, comezamos un pouco a saber vivir, non? Cetosis, Xamón, celiaquía. podólogo, celiaquía, pero iso Sí, bueno, é que a ver, como que non Falta pode Chumari Alfaro aquí, ¿no? Para... Ai, no, Chumari no, que es moi asquerosillo. La primera, pero bueno, no, pero Chumari, bueno, por Chumari, favor. pero Bueno, mira. primero, Hombre, faltar así hombre, a hombre. Chumari No, Alfaro a a ver, mí yo- pareceme Chumari. increíble, Eh, terrible. A ver, eu o que queirades con que, pero Chumari a mí, Chumari no. Non digas Pero por máis. qué? A mí Chumari no. Pero por Chumari pero, no. pero, a ver, pero Non quero falar máis. Chumari no. Esto soa a eso non trauma, se pode facer a así. trauma infantil. A Pero, min Chumari no. Pero que non se pode chegar aquí e dicir dunha persoa non sen dar unha explicación. É que o que si sigo vai ser peor. Entón, Chumari pa min pero estás como Eh, quentando no. con Chumari Alfaro, pero ¿por qué? no. Hai beef Unha con Chumari. persoa que non fixo dano nunca ni Arroba Chumari que a ver si É o teu Lex A ver, Luthor. arroba Chumari. Arroba Chumari. Imos libalo. Teño unha dúbida grande. Arroba Chumari, hashtag Chumari non. Chumari estará ben, non? Hashtag Chumari. Cuidado. Por aí hai Porque a ver si vamos a ter un caso Tate Montate Montoya. Montoya. Claro, A ver se primeiro. ao final o de beber pis pola mañá non. A ver, Chumari Alfaro, primeiro que saibamos que Chumari, espera que vou preguntar se Chumari está ben porque se sabemos algo de Chumari Alfaro, porque a mellor estamos meténdonos aínda máis nunha lea Are you da que é alive, difícil Chumari? sair despois. Chumari, are you No somos alive? moi de resucitar. No, pero a ver, Chumari ten que estar vivo. Sí, sí. Chumari non morre nunca máis. Bueno, Pero Con claro. todas as cousas que Estás fai, estás Non metendo ironices. ¿Por qué esta con animadversión? todas as cousas que fai Chumari non pode morrer nunca. Uy, Pero por qué, qué problema? Bueno, non me gusta a Espera. mí Chumari. Bueno, pero ¿Qué pasa? No, pero parece que hai algo persoal, Fernando, A ver, que non pero- queres contar. Bueno. Chumari's alive, Chumari's alive. Chumari es alive. Pini, ¿no? acaba- Pini acaba de informarme de que O Chumari sea, que sigue vivo. podría demandarte. Sí, además. por alusión. Pini colleu o móvil e dixo, Chumari vive. ¿Qué Chumari pero vive, qué necesidad Aloita hay- sigue. ¿Qué necesidad hay de xerar un enfrentamiento con Chumari O sea, Alfaro? nos neste programa nunca fomos de enfrentar. No, No, bueno, ao contrario, no, non somos vale. partidarios, non? Eu É o que di sempre Carlos. Fer non, Hai Fer que non. ser partidarios. No, Fernando. a ver, eu
que lle vaya ben, pero comigo non. Bueno, a ver, Bueno, Mari, pues xa hai contigo- cancións de Siniestro Total. Guachu, Mari, Mari. a sección de A Piña, recepción de Pini, ¿no? Pero Tú contigo, algún día. a título persoal, non fales en No. nome do- Fora da liña editorial do programa, por suposto. No, por suposto, Eu no. A demanda vai para ti. Collo meu micro, Bueno, é e meu, digo, pero bueno, teóricamente. collo o micro, que teño eu, neste caso, e digo, Chumari non. Vale, pero eu estou un pouco con... Estamos alongando un poquinho isto, máis dar conta, pero eu estou un pouco con Alex Fidalgo en que se alguén di Chumari non, terá Hai que que ter argumentar. un argumento, porque non é como dicir, pois a min as cámaras de fotos non. E por qué? Pois, porque non? Home, pois, Pero que porque vai se non- dicir que non há unha cámara de fotos? Pero Bueno, Chumari, Os indios Arapajoe, por exemplo, porque Pois- pensaban que che roubaba a alma. por Pero exemplo, nunca lle vi unha reacción tan adversa, ¿eh? Sí, sí. Hai algo aí enconado que non. vou tentar conseguir. Isto é unha proposta que teño. Vou tentar conseguir de algún xeito o número de Chumari Alfaro. no. Por favor. Sí, sí, Chumari, facer facer unha confrontación en directo. Sí, E eu imos faría. poñer, imos facer, por favor, deste programa o que é dese espírito do programa, que é un programa de concordia, de chegar a acordos. Eu non veño. Se ven no, Chumari- no, pero que non vai, pero vamos a ver, pero que isto Por aí non, por aí comigo. comigo non, Fer, o 2021 ten que ser un ano de reconciliación, de positividade, É unha pechazón. de construir. Por aí non, Pero que non vai vir, que non tranquilo, non vai vir, Chumari. Que mate Vale. un saúdo como Tito Santana. Claro, no, pero a ver, pero aínda que Pero a min non, Pero aínda que non veña Chumari, pero ao mellor contactamos con el, eu creo que se hai algún xeito de arranxar este problema que teñas polo que sexa con Chumari, eu creo que habería que chegar a un acordo. Eu o programa, non- amigos e Non, amigas, que yo diga a cara. Hombre, claro, que é moi amigos, fácil aquí. amigos e amigas ointes, isto non ia, este programa non ia por estes derroteiros. Pero chegados a este punto, eu creo que Chumari Alfaro merece unha oportunidade e creo que merece unha oportunidade Non lla vou por dar. parte de Fernando Henrique. non lle vou dar. Porque, bueno, pero, é a mí un non me... presuizo que tes que non... Comigo- Esta non é unha actitude, pero ti Comigo- veches, a ver, pregunta Pero ves, dis, seria. comigo, Comigo fíxoche algo. Chumari non. Pero fíxoche algo el a ti, personalmente. Ah, Algún tratamento, ¿Ves? algún, Xa está a cousa. algún remedio que non funcionou. Pode ser que por indicación del bebeses a túa propia No. orina a primeira hora da eu- mañá. con Chumari non. Por aí comigo, con Está con cerrado, Chumari e os Está seus pe- remedios, Está totalmente pechado a... No, pero a ver, é que pareceme eu non adoito a criticar os meus colaboradores en antena, pero pareceme unha actitude tan incorrecta. Infantil, non, home. é infantil, sí, que non deixa, no, que Chumari non, é que no, é a miña, e como profesional, un 10. No, pero ¿Cómo? O problema é con persoal. Chumari como Pero persoa. como profesional un 10, pero Como persoa. Pero eu por aí pero a ver, con Chumari, pero é que claro, non, Carlos. É que non. Eu creo, sinceramente, creo, sabes o que penso? Que te metiches nun ti mesmo, nun bucle, que agora mesmo non Con Chumari? sabes como sair. Con Chumari? E como No, non a se ver. chocorrou tragos, estás agora xa na pechazón. Parece claro que tocamos en oso, que abrimos a caixa de Pandora. Sen dúbida. Sabedes Sen que eu dúbida, son un tipo por algunha razón. Eu non esperaba isto, estou sorprendidísimo. Sabedes que eu son un tipo que sempre dá concordia, que nunca fago un poema que en faga falta. Pero a Chumari, pois, Mira, Carlos, Por lo que sexa- eu sei isto e non veño. Claro, no, hombre, non, sei que tampouco é tes iso. unha persoa con esa agresividade Sí, sí, é que- contra ves? Chumari Alfaro, con unha persoa que nunca fixo É dano que a estás- ninguén. é que non digo nin o apelido. Non me escoitarás a min dicir o apelido, só digo Chumari. Pero No, Fernando. por aí comigo non. Fernando, estás bloqueado. Claro, a ver, non, é que non sabes como sair disto. Eu creo que ademais estás facéndolle xa un feo a Alex Fidalgo como No, convidado. imos ao concurso, aparte teñolle moita fea hoxe a Alex. Uy, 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 uy. xa está arranxado. Bueno, eu creo que isto hai que arranxalo de algún xeito. Bueno. Foron moitos minutos de programa falando de Chumari Alfaro que eu non tiña nin idea da súa existencia, de como ia agora mesmo, pero agora estou. Eu estou dicindo que non, pero ti dis que non sabes Pero nin mira, que por existe. exemplo, Bueno, por eu exemplo, non por estou exemplo. dicindo nada malo deles. Eu dicía no, que non en sabía nada da súa absoluto. existencia, pero agora Carlos, mesmo está me Carlos. interesando como se encontra. Eu quero chegar ao fondo. Podo facer unha Sí, pregunta? por favor, como non? Por favor. Vaiche dicir que non, pero Se na túa sección Sí. ti serías capaz de escribir neses corchetes que sempre Sí. deixas en branco o nome Chumari Alfaro? Co apelido non, O apelido non. eh, Como
No. Bueno, a ver, é igual. A ver, sabes o que máis me fastidia? Que non chegamos a ningún acordo. Non. Estamos aquí pechados nun bucle espacio temporal o mellor xeito de pasar páxina tamén digo, estou decepcionado con Fernando Requerre. Decepcionado, Eu tamén non personalmente. esperaba isto, bueno. Decepcionado, pero se hai que pasar páxina, pasemos páxina facendo o que mellor sabemos facer, que é radio e concursos de radio. Sobre todo as explicacións que as fago, bueno, que flipas. Dalle ao concurso a distancia, dalle, Pini, veña. Dalle. Como que non presenta o concurso a distancia? Hoxe xoga connosco Alex Fidalgo. ¡Bravo, Alex! ¡Guapo! Gracias. Alex Fidalgo, que é o noso participante hoxe no concurso a distancia, o concurso favorito dos ointes da Radio Galega na madrugada do domingo luns ás 12:20 da noite. Alex Fidalgo, benvido. Temos un concurso moi interesante por diante que che vou explicar rapidamente conciso. Vale. Porque hai moitos convidados que me din podías ter escritas as instruccións do concurso, as regras, pero a min pareceme que iso de cobardes. Sí. A min gústame elaborar. Claro que sí, elaborar no claro. momento. Digo, logo, ao mellor fucheste un pouco polas polas. Ao mellor sí, pero a min gústame elaborar no Non ir momento. polo fácil. Claro, porque iso- arriscar un pouco, bueno. Calquera pode ler as miñas Claro. as regras como inventei o concurso están aquí na miña cabeza, están aquí dentro. Entón eu xa elaboro. Imos presentar a Cla do concurso a distancia. Vou empezar con Alejandro Martínez Pini, que está tamén ali, Fran Rodríguez, Pepe Capelán e non está, si, a Cla, e non está Chumari Alfaro, pero está hoxe Fernando Requerre para votar, non sei se unha man ou, bueno, en algún momento votarán unha man, máis Vale. posiblemente máis da Vou conta. coller o meu móvil e o vou a deixar aquí. Así me gusta, móveis abaixo, Sí, porque vale, veña, os móviles movéis abaixo. vamos, Sei nin onde teño. Movéis abaixo. Vale, moi ben. Ti Moi tampouco podes utilizarlo. A ver, o concurso a distancia é un concurso no que xogamos con todos os convidados que pasan polo Como que non. Tamén xogamos cun ointe o pasado especial de fin de ano. Foi a primeira experiencia que tivemos realmente a distancia porque fixémolo a través do Skype, que era a idea nun principio, pero por cousas, bueno, en fin, a historia é moi longa, non xa vou contar. O conto é que xogamos con Bosco neste programa. Imos tentar clasificarnos para unha Final Four na que participarán os 4 concursantes que teñan máis puntos ao final da tempada, vale? Imos facer un gran fin de festa e tentaremos facer aí un enfrontamento A morte. semifinalistas e desas semifinais sairán 2 finalistas e ou unha gañadora. A morte. Fátima Pego está moi ben posicionada nestes intres, non teño as puntuacións, logo tenéis que lembralas. Fátima Pego, temos tamén a Adrián Díaz e a Lucía Rodríguez, con máis de 40 puntos sí que están os 3. E tamén che digo, como adianto, antes de que Fernando Requerre poda chafar o concurso a comezar, que é moi importante puntuar bastante na primeira parte, Sí. que é a máis sinxela, É o vale? que teñen en común os tres que van de primeiros, que puntuaron moito na primeira. Correctamente, porque despois, bueno, despois xa explicamos a segunda, vale? Imos coa primeira, a primeira é moi sinxela. Tes 30 segundos para dicir unha serie de respostas a un plantexamento, a un enunciado que che vou plantexar eu, por exemplo, nomes de paxaros, vale? Imagina, Vale. non vai ser iso, pero nomes de paxaros. Entón ti irías dicindo nomes de paxaros, tes 30 segundos para contestar o maior número de respostas posibles. Se repites algunha, non contabilizamos, pero non paramos o tempo, vale? Sempre podes seguir contestando ata que rematen os 30 segundos e dentro dese tempo contabilizaremos as respostas correctas. Podes dicir cousas incorrectas tamén, vale? Simplemente Vale. non imos contabilizalas. Moi ben. É moi importante que aproveites dende o momento en que diga tempo ata o final para acumular moitas respostas. Eu creo que 13, 14 respostas é unha Sí. boa é un bo Todo que nivel. pase de 15 xa é... 15 sería moi ben, moi ben. Vale. Pero, pero por aí andan as cousas. Non é por presionar. Ti, Entón, esta presentación fala sempre que hai... sí, sempre. sí.
Que che parece malo? No, digo porque é super concisa. Sí, moi concreta. No, moi concreta. Animoute. Claro. Animáchelo. No, pero que non me gusta decir que hai respondes 30 segundos e xa está. No, Porque eso no. parece aburrido. Vale. Eu quero tamén darche as para que consigas para que sexa un reto para ti, non? Azos, dalle azos. Azos. Espolearme. Vale. Prepárate porque tes 30 segundos. A mí me Falo- moi nervioso estas cousas. Bueno, non te preocupes. Xa adianto que falo no enunciado de hoxe, falo de toda a historia. Do que che vou preguntar, falo de toda a historia, non solamente actuais, senón de toda a historia. Ten isto en conta. E agora, en canto fago o enunciado, diga tempo, comezas a responder. Tes 30 segundos para dicir nomes de programas da historia da televisión de Galicia. Tempo. El Luar, Supermartes, o Xabarín Club, a Repanocha, Land Rover, Bamboleo, Ti traballaches algún, non? Vin polo Vento, Malicia Noticias. con permiso, boísimo Sí, programa. dalle. Malicia. Informativos, vale, tamén. Malicia Noticias. Malicia Noticias, Revolando. Telexornal. Revolando, Telexornal. Fun Velaí. polo aire. Tempo. Chumari Alfaro. Serra Moura non é un programa, Serra Moura é unha serie. Serra Moura non, pero non dixo Serra Moura, ademais. Dixeches ti por entendinlle. 1, 2, 3, Perdón. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Serra Moura. Bueno, 11 respostas, non está mal. Telexornal, isto hai que ir por Telexornal 1, Telexornal 2, Telexornal, que isto Telexornal varía. serán, telexornal. Pero en xogo Claro, o goles. telexornal un programa, O non? telexornal un Bueno, programa. Informativos conta como En como- xogo fin de semana, en É xogo un- goles, é un- a Liga das Finales. que A ver, aínda que haxa departamentos logo xa no interior, home, unha Claro. serie é unha serie, Vale. pero un telexornal é un programa de televisión, ao fin e ao cabo, técnicamente, non é un informativo, é un programa de televisión. Bueno, son 11 puntos, non está mal Alex Fidalgo, de todos os Tiveron outros. que chivarme un programa que presentei eu. Sí, isto é moi O sea, triste, este é o tamén, meu Malicia nivel. Noticias, que che Estamos dixera- falando xa disto. Bueno, en fin, tes un E outro no que E traballaches. outro no que traballei. Bueno, non pasa nada, non pasa nada. No, dous nos que traballei, A dixeches xente ás veces bloquease, non? Que é complicado, sí, bloqueas así. Ou mesmo entra nun bucle. Sí, Bueno, sí. cousas. Bueno, pregúntalle a Chumari Alfaro, a ver que pensa. O que facía Chumari era un programa, eso. Eso tamén era un programa, sí, tamén. Un aplauso para Alex Fidalgo, que leva 11 puntos, non está mal. Gracias. É máis, digoche que con 11 puntos podes clasificarte matemáticamente para aínda Vale. non para estar no primeiro posto, pero sí podes clasificarte para estar entre os 4 primeiros. Pero eses 11 puntos que acabas de conseguir non chos quita ninguén, Vale. e a partir de agora imos poñelos en xogo, vas poder ir incrementando a puntuación con preguntas con opcións na segunda parte do concurso que se chama Subir Nota. ¡Dale, ¡Vamos! Bueno, ahí está. Imos subir nota con Alex Fidalgo. É moi sinxelo, son preguntas con opcións. Vale. Vale? Son 5 preguntas e as opcións que temos son 2 na primeira pregunta e unha correcta. Na segunda pregunta engadimos unha opción Vale, 3 opcións e unha e unha correcta e así ata Catro, chegar á vale. última. Tamén a medida que imos aumentando de preguntas e de opcións aumentamos a puntuación. A puntuación, vale. A primeira vale 1 punto, a segunda 3, 5, 10 e 15 puntos. Vale. Na primeira non tes nada que perder porque imos xogar por 1 punto, entón vou formular a pregunta e vou chegar as opcións porque en caso de que non acertes, pois quedarás cos 11 puntos igualmente. Pero a Vale. partir da segunda, como sí que xa empezamos a xogar, vou formular a pregunta e vas poder decidir se queres xogar ou non. Tamén che digo que creo que ata chegar a cuarta mínimo non estarías en postos de clasificación. O mellor tes que arriscar ata quinta. Pero Vale, bueno, que os saibas, vale? Imos aló. Primeira pregunta para Alex Fidalgo, 2 opcións, unha correcta. Como se chamaba o amigo e compañeiro do oso Yogi? Bubu. Non, ten opcións. Non, Vale. isto ten uns tempos, non podemos dicir Vale, Bubu. vale, non podo ir aquí de Claro, sobrado. non podes ir de sobrado. Vale. Ainda que, porque a outro era Benito Bodó, que é outra opción, pero correcto, sí señores, un punto máis, aí estamos. Un puntiño máis, aí estamos. Vou repetir outra vez para que che suban a sintonía. Vale. E queda, correcto, sí señores. ¡Vamos! ¡Vamos! Grazas, Pini. Pois temos
Neste sintes 12 puntos. 12 puntos. E agora sí que Estamos na pelexa. imos con 3 puntos en xogo, 3 opcións, unha correcta. Segunda pregunta, que di así, vouche formular e logo ti decides se xogas ou non. A que denominamos un triángulo acutángulo? Ahora tamén che digo, quedarte agora con 12 puntos, quedar aquí non ten sentido. Quero dicir, hai que arriscarse, Sí, queres. home, sí, veña. Veña, imos xogar, Veña, xógales, claro Fidalgo, que veña. sí. A que denominamos un triángulo acutángulo. E as opcións son aquel que ten 3 ángulos agudos, Sí. aquel que ten un ángulo agudo, aquel que ten 2 ángulos agudos e un obtuso. Vale. Imos ir descartando se queres. Lembramos que hai unha opción correcta. Triángulo acutángulo. A primeira opción que che parece, aquel que ten 3 ángulos Descarto. agudos. Descarto. Descartas, moi ben. Descartou, Descartas, temos claro obtuso e agudo, temos claro como van, Sí, non? sí. Vale. A primeira é 3 ángulos agudos. 3 ángulos agudos. Descarto. Ben. Aquel que ten un ángulo agudo. Esa podía ser ou non? No. Non. Descarto. Aquel que ten 2 ángulos agudos e un obtuso. Adelante. Esa es mi opción. Esa é a tua opción? Sí. Mira, A ver, no, perdón. No. A ver, se ten claro, eu vou a saco, digo esa opción. Acutángulo, mellor, hai que... se queres fago unha reflexión da xente, adiante. queredes que faremos de chumar? Non busquedes aí no Google, eh? No. Vale. Responde solamente a WhatsApp. Sí, claro. Sí, claro. está buscando. No, Está buscando. estou contestando, Venga, pela dalle. Había tres nomes, ¿no? 3 nomes, Eu sí. lembro 3 nomes. Que un era o cotángulo, Sí, o equilátero, correcto. e había outro que xa non me lembro ben. Isósceles? Non, Isósceles pero- había tamén? A ver, vou empezar dicindo como repaso de primaria por se hai algún ou de secundaria tamén, por se hai xente que nos está escoitando por dar aquelo do servizo público, que os triángulos divídense de dous xeitos, polos seus lados Ou ou polos seus ángulos. polos seus ángulos. Sí. Entón, Equiángulo? Bueno, Equiángulo? bueno, eso ni chumaria faro diría equiángulo, pero bueno, digo que polos seus lados sí que estaban os isósceles, Claro. e os escalenos, Sí. Lenos. Láteros, ¿no? pero Escalenos, no, sí. polos ángulos había un que era Equiláteros. os equiláteros, que son os que tiñan todos os lados iguais, pero esos son outra definición. Estamos falando da ángulos. división do triángulo por ángulos. E hai un que é moi doado de Foi a lembrar, pillar que é o triángulo que tiña un ángulo recto, Un ángulo recto. que era o triángulo rectángulo. Claro. O equiángulo, depende como se lle chame. Non. Bueno, Triángulo, rectángulo, claro. triángulo rectángulo, triángulo acutángulo, e Ou- había outro máis que era o triángulo ten un só- obtusángulo. Optus. A ver, vale. E o Non vou acuángulo. dicir nada a risco de quedar fatal. Entón, Sí. No, di. É que eu son de letras, cuidado. De vogais, a ver, básicamente. é que o triángulo rectángulo ten un ángulo agudo. No ten un ángulo recto. É un agudo. Sí, pero xa Dous. pero xa se denomina Dous triángulo agudos. rectángulo. ¿No? Porque ten un ángulo Claro, recto. pero E unha dous das agudos. opcións é que o acutángulo é que ten un só ángulo, un só ángulo agudo. Esa Correcto. é descartada. É a que Esta te dicía es- que descartada, e ademais dixe Eso con sí. voz moi grave, Sí. descartado. Entón, aquel que ten un ángulo Vale. agudo Sí. está descartado. Entón, Vale, quedaríanche aquel que ten 3 ángulos agudos. Sí, que E iso é posible? No. Sí, que é posible. O ángulo agudo é o que ten menos de 90. Pero menos eu de... non son capaz de visualizalo. No, eu tampouco. Vexamos Vamos, un triángulo por iso estou dicindo, por iso a única opción que son A ver, capaz de eu vou visualizar é a poñer- outra que eu o vou mellor poñer- estou facendo mal. Mira, vou mira. poñer aquí na doble pantalla, aquí no vídeo podcast, vou poñer un triángulo que teña os 3 ángulos agudos. O clásico isósceles, o clásico triángulo isósceles. Este é un triángulo que existe un triángulo que ten 3 ángulos agudos. Vale. Existe. Agora, Non o visualizou por que ignorancia, sexa claro. ou non o acutángulo Vale. non o sei, pero sí No, que existe. Si existe, quédome con ese. Acutángulo, todos os ángulos agudos. É o peor concurso da historia. Sí, é o peor concursante. No te creas. Bueno, Claro, total, que como, claro, no, a mí es que ás veces tamén na segunda pregunta gústame
que os concursantes se relaxen e que pensen, porque ao mellor ti es de letras, é xusto cadra chesta que ao mellor pois Claro. enche mal. No, Sabe, a despois segunda... a min o tema de Chumari afectou. Chumari, claro, bueno, no, é que ademais home, a min afectoume que perdín non sei, 6 minutos de programa en Chumari Alfaro sen chegar a nin... Eu quería que íamos chegar a algunha conclusión. Sí. Bueno, ti pensa que vou pasarlle esos nuggets de polo que chegaron aquí por parte do catering Vale, a Fernando RQR que, a ver, que despois de basculen. ti dicirme que sí existe Sí, si aí es está, un triángulo aí con está. todos los ángulos agudos Sí, é acutángulo ese triángulo. marcamos, pero bueno, o mellor eu dixenche isto e non ten que ver, Que existe Que sí, que non ten por que ver. Ti o único que dixeches é un triángulo con todos os ángulos agudos existe. Que che Vale, parece? Este se existe, momento de pero escoita, matemática se na noite da Radio Galega. Claro, Impresionante. Sí. Falta Punset. O tema Falta é Punset. que Bueno, Falta de fai tempo xa que falta. Non empecemos, que íbamos moi ben. Non Falta, empecemos. falta en todos los sentidos. Falta Jorge Mira. Ai. O tema é que se existe un triángulo que ten todos os ángulos agudos, eu, se son un matemático encargado de bautizar ese triángulo, diría que é un triángulo acutángulo. Bueno, por lo tanto marcamos triángulo. Marca triángulo acutángulo. Pois é unha mágoa. Porque é correcto. Ben. Carlos, por que non lle chamas a esta ronda partido a ronda relámpago? Como vai así tan... Bueno. Perdón, a ronda relámpago son as túas seccións As cartulinas. improvisadas de Chumari Alfaro, que ao final non Pero como chegamos improvisada? a E as cartulinas. Bueno, en fin, imos coa terceira pregunta, que lembro, agora sí que se pon interesante a cousa, 4 opcións e unha correcta, e tes nestes intres 15 puntos. Deses 15, 11 son o teu chan, por dicirlo así, eses non os perdes, pero agora hai 5 puntos máis en xogo. Vale. E vou ler a pregunta Claro, para que eu sei decidas. agora, por exemplo, nesta erro, todos os puntos Todos que os gañei puntos agora a maiores caput, vanse. vale. Podes plantar, pero agora mesmo non fas nada plantando. Non son deses. Claro, así me gusta. Cal destas películas non obtivo o Óscar a mellor banda sonora? Esta é a pregunta. Hai 4 opcións e hai unha correcta, neste caso, que non obtivo o Óscar a mellor banda Entendido. sonora. Imos xogar? Veña, Veña, vamos. imos aló. Cal destas películas non Que obtivo tensión. o Óscar a mellor banda sonora? E as opcións, sí, véxote. La La Land, The Artist, Joker, Toy Story. E agora sí que vou pedir que non saquen nin os móviles, porque sí que podemos optar a despois da túa reflexión a unha rolda de Unha impresións. consulta, non? Unha rolda de consultas. A ver, en principio imos empezar pola primeira. La La Land soache que tivese o Óscar a mellor banda sonora. Sí. Vale. Por lo tanto, esta descartaríamos en principio. Sí. The Artist, lembras? Tamén. Joker Non, e Toy Story. sí. Ou seja, que a dúbida que tes sería entre Joker e Toy Story. Non, e ademais non, nos... non. No. Non? Ah, non tes non. Eu Non, digo, porque ademais agora mesmo eu penso que é Joker. podo facer unha consulta. Por favor. Fernando RQR, non sei se che soa algo ou non, pero bueno, podes dicilo. Se non tes nin idea, Ni idea. non che soa nin que No. La La Land xóame que sí. Vale. Toy Story tamén casi seguro. Diría. Vale. Pero entre as outras dúas non. Vale, o non sea que sabería. Toy Story ti estás na banda de Alex Hai un Fidalgo. amigo en mí. Correcto. Sí, Efectivamente. claro, sí. Moi famosa foi a canción. Pepe Pero Capelán. non todos Y son La La Land amigos, de City of Stars. No. Sí, correcto. Hai Sí, temas sí. moi recoñecibles. Pepe Capelán. Claro. A ver. É que esto, cuidado. Está comendo, para empezar está comendo un nugget mentre eu como un Claro, chourizo de melón. Pero, quero dicir, eu aí estaría con Alex tamén, porque, bueno, vinas... Bueno, non as vin todas, pero... O Joker parece que non... Parece que o mellor a banda Tengo o sonora... tema mítico de cando está baixando a Sí, a escaleira. escaleira. De, no, pero
Non falamos a mellor canción, falamos da maior banda sonora. Banda sonora, Claro, banda que sonora en xeral, estamos pero- falando de Claro. dous Oscars distintos. Claro. O Óscar a mellor canción original ou a mellor canción e a banda sonora que engloba máis cousas, se non me trabuco, e para iso está aquí Fran Rodríguez, que sempre me pode que é o máis Confío moito, cinéfilo, bueno, a parte máis Efectivamente. cinéfila están aí nesas Eu sempre mesas. digo que no tema dos Oscars e das bandas sonoras hai que facer unha diferenciación que é a banda sonora original, vale, que é a que compón un músico, e a banda sonora a secas, que é a que recolle moitos temas dentro desa banda sonora. Hai moitas películas que teñen as dúas bandas sonoras. E hai outras películas que teñen unha banda sonora. Hai que facer a diferenciación aquí porque, se non lembro mal, La La Land era unha película chea de cancións Musical, musicais. Aquí estamos falando de mellor partitura, Carlos. Maior banda sonora. Banda sonora. Banda sonora. Quero Mellor dicir banda que- sonora, mellor banda sonora é a denominación concreta dese premio Óscar. Que creo que é mellor banda sonora original, posiblemente, pero estamos falando da banda É sonora. que Toy Story o mellor foi a mellor canción pola de Hai un amigo en mí, pero a banda sonora tampouco é que fose, non sei, Claro, Claro, agora xa estou aí con La La Land. Estás con La La Land. Estou aí con Fran Rodríguez, por certo, xa que estamos Sí, por estamos favor, facendo a Fran. rolda, ti que pensas? Dentro das opcións estás nesa dualidade na que quedou Alex Fidalgo entre Toy Story e Joker? No, Toy Story. De que Joker ten un par de cancións que son moi coñecidas, que Sí, o de Gary Glitter, ese rock and roll, por pero exemplo. ten unha banda sonora moi potente tamén. Moi potente. Estamos falando de- con moita corda, ¿no? Correcto. Moi dramática. Eso é verdade. La La Non- Land sí que ten eu penso que La La Land A ver, ten temas orixinais tamén, ¿no? Correcto, sí. Si ten temas orixinais. Sí, sí. Para dar unha City of infor- Stars. para dar unha información adicional, o que sí podo dicir é que as 4 películas que forman parte das opcións, a que non é, estivo nomeada Claro. no seu momento. ano, no ano que lle corresponde, a mellor banda sonora. É dicir, que Perdeu con outra. non, son cada unha non é como outra pregunta que fixemos que coincidían Son cada unha dúas do seu tempo. Cada unha do seu tempo, moi recentes, Bueno, Toy Toy Story, Story é a máis lonxana do 95. A ver, eu tamén por dicir unha cousa, pero que isto non sexa interpretado porque logo, a ver se vou a levar a unha No. pero sí que quero que se faga unha reflexión que é moi importante, é que a banda sonora de Joker é unha banda sonora moi experimental, moi escuriña, moi tal, frente a dúas superproduccións hollywoodienses cunha banda sonora moi potente. E penso que, por exemplo, os que escribiron Hai un amigo en mí e tal eran Andrew Jody Weber e outro máis, non? Sí, non, era esa, Bueno, non sei esa se era era- de Randy Newman. Esa era de Randy Esa era de Newman, Randy correcto, Newman. que tamén é xente que ten unha tradición. Que É logo complicado, compuxe varias para Pixar, concretamente para Monstruos Inc., Monstruos S.A., que se titulou aquí. Tamén fixo o tema principal Randy Newman. Pero estamos falando da banda sonora. Eu vou ir preguntando de novo. Pinis, queres engadir algo máis ou non podes? Non, eu diría o Joker tamén, pero tampouco... En que sabes que pasa? Eu vou dicir algo que o mellor atenta un pouco Porque contra- os guionistas dos concursos nunca fan este tipo de cousas. Claro. Nunca La trampita. Nunca poñen trampitas. Pero que Toy Story xa a mí me parece un pouco trampita Toy Story, Trampita xa de poño esta como de debuxos e tal. Claro. Non foi levar o Oscar. Que non digo que Elevouno. sexa, digo que non digo que haxa trampa, pero digo que non, A que pregunta- sería a primeira vez. A pregunta é Capciosa. complicada, capciosa. Sí, claro, pero bueno, estamos na terceira Sí, sí, pregunta sí, e 5 puntos é de o xogo. seu, é o seu, Bueno, pero- vou volver a preguntar a Alex Fidalgo e que me vaya descartando definitivamente. De quen era a banda sonora de Joker de Trent Reznor e Atticus Ross? Trent Reznor. Non teño aquí o dato, pero creo que sí. Falo de memoria, Non teño aquí o dato. Podo consultar ese dato? Sí, por concreto? suposto. La La Land. É Dixeches antes moi seguro que La La Land soaba que tiña a mellor banda sonora pola temática ben podería ser. Que dicimos? La La Land, descartámola?
Descartamos La La Land. Descartamos La La Land. Quedamos O que con... máis complicado todavía. Hildur Guðnadóttir. Ah, ese era de Sí, amigo de Rivendell, Chumari. De Rivendell. Sí, sí, amigo. Hildur. Fillo de Bildur. The Artist. The Artist. De Artis, sí. The Artist tamén. Entón, quedámonos con Joker e Toy Story. E como fixen noutras ocasións neste momento do programa, en este momento do concurso, podo dicir que esas dúas opcións, que entre esas dúas opcións está a resposta correcta. Entre que dúas opcións? As que nos quedan, Joker e Toy Story. E a pregunta é cal non obtivo o Óscar a mellor banda sonora. Eu sigo pensando que Joker. Momentos de silencio, momentos de tensión, no subir nota. Porque Aí. todos estamos no mesmo calexión, en plan. Porque todo Ese é Joker. A trampa pode ser que Toy Story levara a Óscar a mellor canción e non ao mellor Ti Que foi o que crees? dixen eu, claro. Pola de hai un amigo No, mío. pero pode ser a máis trampa. aló desas cancións, as composicións musicais en Toy Story son espectaculares. Habería que ver- O igual foi un roubo. É dicir, habería que ver contra quen se Alex, enfrontaba. Alex, Claro. eu vou che dicir unha cousa. Sí. Despois de levar de ter moito encima deste programa. Tamén vou di- Moito tamén riba vou- deste ta- programa. Tamén vou dicir unha cousa. O que é real é que se non consulten, non fan No, trampas, no. en este caso non foi, eles se saben a resposta é porque a saben. Solamente sei a resposta correcta neste momento eu. Sí, sí, Eu, nin idea. polo nivel 95. compositivo, sobre todo polos violíns desa película e pola cara de Carlos, eu diría que é Toy Story. que a opción correcta, Eu diría a opción a escoller aquí é Toy Story. Que a opción a escoller é Toy Story, correcto. porque a correcta neste caso pode ser a incorrecta. No, Porque que ti aquí- tens que dicir Toy Story. Que eu teño que dicir Toy Eso Story. é a miña particular visión, que pode ser errónea, e que Pepe, tú- Están falando ali Despois do dito Fran Rodríguez por baixo. Fer, que opinas? Ese análise que fixo Fer Claro, é parece que Carlos insistiu moito no da canción. pero Toy Story non. Entonces decía, Toy Story. No, Toy Story no. Pero seguro que Toy Story non sei. E que o millolo da canción. A ver, eu habitualmente a miña historia neste concurso Historia, están- historia. A túa historia. A miña historia neste concurso eles están como testemunhas. Adoita non fastidiar o concursante. Vale. Adoita non fastidiar o concursante. Vale. Nunca fago por fastidiar o concursante. Que estás dicindo, Pini, por favor? Comparte con el resto da audiencia, non te quedes pa ti con Non, estaba preguntando a Pepe se no 95 non foi o ano da lista de Schindler. Pois a lista de Schindler levou todo. Amigo. Esa Amigo, no, banda no, sonora- por descontado. Estou, sí. Pregunta, que non estou seguro se foi Claro. no 95. Non sei se sería 96. xa teño información suficiente Entre para... o da isla isla. A lista de Schindler e o da cara de Carlos. Sí, xa eu teño tiraba a información tablero. suficiente para dicir Espera, que o mellor estaba eu. Toy Story. Toy Story. Toy Story. Tony Story. Toy Story, decidido. Acabou. Marcamos, decidido. Marcamos, Pois xa Toy está. Story. Acabou. Estivestes aí a piques de acertar co Joker, porque era Toy Story, sí, señor. Veña. A ver, aquí moi guiado, pero claro. Foi o meu dato que No, pero o da lista deu volto. levou fixo o da Seguro, lista de por iso. Schindler. Sí. Sí, Bueno, imos coa cuarta. 20 puntos, 20 puntos para Alex Fidalgo, que non está Aquí mal. solito, Sí, bueno, no, a ver, esta estivo Está- moi complicada, pero eu creo que podía caer a moeda para calquera sitio. Efectivamente, Joker gañou hai 2 anos, creo que foi hai 2 anos o Óscar a mellor banda sonora. E imos coa cuarta pregunta na que hai 5 opcións, unha correcta. Esta é moi complicada porque di en cal destes lugares do globo terráqueo entrou antes o 2021. Bueno. Vale? Se Como queres lle- xogamos ou se non quedes con 20 puntos, Fácil, moi fácil. contento. Como lle gusta este tema xeográfico? Non a che Carlos, non che serve para nada, pero bueno, pero con 20 puntos pois quedas con 20 puntos en vez de con 11, pero non teño que plantarme xa ou escoito as No, opcións e despois? se queres plantar é agora, pero tampouco che serve de moito, Quero dicir, agora mesmo plantarte quedas con 20 puntos, moi ben. Aplauso para Alex Fidalgo, pero non gañamos nada. Entendes o que- En cambio, se acerto... Se acertas quedarías con 30 puntos xa.
E poderías conseguir 45 Si acertas a última. se acertas a última, ou seja, que estás con 45 Estás. Estás- No, bueno, pues estás- se dis que plantándome non gaño tampouco. Home, eu como queira, o mellor dis ti, pero No, eu non quero teño, arriscar. Vale, vale. Sí, señor, quere xogar, sí, señor, vai xogar, sí, señor. Bravo, Ten que bravo. ser. Veña. Vamos, Alex. E ten trampa, Ah, moi ben. Oh. Xa non era difícil per se. E ten trampa, ten trampa. Por metros. E ten trampa porque ademais dou un dato antes de ler as opcións. Habitualmente o día 31 noméase moito unha zona do globo terráqueo nos informativos onde sempre se di que é o primeiro lugar o continente Claro, do pero xa imagino que 2021. Vale, veña. Sí, Imos aló. sí, eso es así. En cal destes lugares do globo terráqueo entrou antes do 2021. E as opcións son Sydney, Alaska, Madrid, Canberra, a República de Kiribati. Está un pouco pregunta de test de automóvil. A República de Kiribati existe, ¿verdad? A República de Kiribati existe. ¿De dónde está? A República de Kiribati non podo dicir Claro, onde que está se porque non, esa daría moita moitísimas pista, opcións. Pois a República de Kiribati. Pensa, Alex. A cara non é boa, Marcamos. No, non te enredo máis porque temos pouco tempo. A República de Kiribati. Lembra o que che dixo xusto agora ao arrancar. É un sitio que dicías, non, Carlos? No, digo que sempre se nomea ese sitio. Pero non Se é. nomea Pero non SB, SB. Pero non é. SB. Bueno, ás veces sí. Ás Pero veces sí. non é. Pero non é. Non é. Non é. Claro. A ver, volve a Que dicir. dixeches? Carlos, por favor. A República de Kiribati. Marcamos. Marca. Marque. Marca. Cal pensabas que era? Xa está marcado, non hai que. Ti Pero pensaba- cal dicías? ti Non, ahora está Sydney, non? No, pensaba polo de Sydney, ¿no? Que Claro, Que sempre sempre se di pero que el di sí. non. Claro. Eu non Bueno, dixen non exactamente non iso, dixo que pero non, pero- deixei. Entendeuse. E Canberra tampouco Claro. quedaba pretiño. Eu Pois é falo correcto, é máis- a República de Kiribati. Que dixeron o momento. Que é moi pretiño, un pouco antes, se collemos os paralelos, non? Que o que hai un sitio concreto que se chama a Illa de Navidad, A Illa de Navidad, claro. que aí está na República de Kiribati, que A República de Kiribati. xeográficamente o primeiro lugar da Terra onde entra o Claro. 2021. Claro que sí. ¡Bravo! ¡Bravo! E mira, eu quería que chegaras aquí porque agora sí que vouche facer unha pregunta na que hai 15 puntos en xogo e que me fai moita ilusión porque está pensada Vou beber. exclusivamente para ti. Bueno. E a pregunta é: Onde foi mercenario Joselito? tiven que cambiala polo que comentamos a semana pasada. Claro. Cal destes convidados apareceu antes no podcast Lo que tú digas? Cal destes convidados Estamos falando da numeración oficial dos podcasts que aparecen. Podes pillarme perfectamente. Madre mía. Abogado. Se acertas correctamente serían 45 puntos. Se erras, quedas con 11. Tes 30 agora. Podes plantar, non che serve de nada, pero podes plantar. No, como vou Pero a min pareceríame mal que non tentases contestar esta pregunta. Sí, pero cando fases algo A hai, ver, algo hai. esta non ten máis trampa Sí. que a numeración oficial. Concretamente collina de iVox, Sí. vale? Porque onde máis doado atopaba todo e sí que falo dos principios do programa, Vale. obviamente. Imos aló? Veña. É que estamos nós tamén en iVoox, que non se olvide. Correcto, isto podedes descargarnos, como que non, en iVox, iVoox, sí, sí. en iTunes e tamén na web da Radio Galega o podcast, como a sempre. As opcións son Alonso Caparrós, Alberto Chicote, Que boa, macho, porque non vou saber. Fernando Sánchez Dragó, Luis Alberto de Cuenca, Fran Blanco e Robert Bodegas. Ostras. Alonso Caparrós. Alberto Chicote. Xa non o sabe. Vamos a ver, Mira, igual que te digo que normalmente te enredas un pouco nas preguntas, nas explicacións. Que boa pregunta, Carliños. Esta é boa. Un aplauso para Carliños. No. Boa pregunta. no. Boa pregunta, Carlos.
Alonso Caparrós, Alberto Chicote. Sí, volvo a ler se queres. Sí, por Alonso favor. Caparrós, Alberto Chicote, Fernando Sánchez Drago, Luis Alberto de Cuenca, Fran Blanco e Robert Bodegas. Esta é unha pregunta que quería chegar eu Estou entre Caparrós e Chicote. Sí. E se che digo que estás ben? Sí. E se che digo que estás ben? Estás entre Caparrós e Chicote. Eu digoche que estás ben. Sí. Que todos debe os haber demais unha diferencia mínima entre Caparrós hai unha diferencia mínima. E máis, a mínima diferencia que pode haber é dun programa a outro. E o conto é saber a quen entrevistaches primeiro, se lembras. A Alonso Caparrós Podemos facer elucubracións aquí xa, verdad? ou Alberto Chicote. Sí, por favor, Vale. adiante. A Chicote entrevistáchelo en Santiago de Compostela señor. e a Caparrós fuches a velo a Madrid. A Madrid, sí. Ai, mira, unha axuda, o mellor por Eu Sí, creo pero que funden do principio. Pero eu creo personalmente que foi antes Chicote. Porque viña unha cousa aquí a Galicia. Sí, pero que como sabes que esa cousa que viña Non a sei, Galicia era é antes unha de... Quen intuición. pero foi eso- chave e quen foi pechadura? Como foi? Efectivamente. Que rabia. Polo que agora mesmo solamente contamos coa túa memoria Que e malísima, coa túa memoria que será o que sexa e co dato Moi que ben deu apuntado, Pepe porque Capelán. Sí, pero xa tiña en conta, sí, claro. Que Chicote foi en Santiago e que Caparrós foi en Madrid. A pregunta, isto xa é unha pregunta maiores miña, pero por curiosidades, en principio os primeiros programas foron emitidos na orde de grabación ou non? Non sempre. Non sempre. Non sempre. Isto non o sabía, así que é unha dúbida porque claro, iso pode axudar ou non. Estamos falando dos 20 primeiros programas. Teño de feito a foto. Mira, hai unha axuda para lembrar cales foron antes. É que nun momento dado empecé a facer polaroids cos invitados. Sí, Con Luis lembro. Alberto de Cuenca, Robert Bodegas e Fran Blanco hai polaroid. Entón xa Correcto. sei que esos son despois destos Ah. de Chicote, Caparrós cos que non hai polaroid. Correcto, que ademais aparecen na portada, non, na miniatura de iVoox, as Polaroids, no momento en que comezaches a facelas. Vale. A ver, Alberto Chicote. Nesta non vou enredar porque non temos tempo. Alberto Chicote. Alberto Chicote. Dígoche que un deles foi no programa 16, 16 é o que estou pensando. E outro? no programa 17. Alberto Chicote 16. Está confiado, Non, marcamos o que ti me digas porque Vale, veña, Alberto Chicote. Cabo, mira que esta pregunta crearme tanto. Estás aí, e aínda dubidas, verdade? Sí, tío. Alberto Chicote. Aínda dubidas porque estaban moi pegados. Eu Dubidaba sabía. menos na anterior. Era a resposta incorrecta. Pois a resposta correcta, o que é a memoria ás veces, no programa 16, en realidade entrevistaches Alberto Chicote! Cocal, Alex Fidalgo ten 45 Bueno. Estás aí a piques de que alguén te a un chimpo e che arrinque Sí. da Final Four, pero aínda estás na Final Four agora mesmo. Bueno, é tamén unha pequena homenaxe esta que che fixemos. Gracias. Estivo guai. Para lembrar que hai que escoitar lo que tú digas con Alex Fidalgo todas as semanas, buscade Podium Podcast en iVoox, todas as plataformas, Spotify, todo. Apple Podcast. Temos que marchar, hai que darlle as grazas a Alejandro Martínez Pino nos controis técnicos, Fran Rodríguez na dirección de contidos, Pepe Capelán, Fernando RQR, Alex Fidalgo, agardamoste a semana que ven que temos Estarei aquí. Temos un agasallo para ti, creo, se non me trabuco, a vindeira semana. E agora imos marcharnos xa ao carnaval, o entroido, porque como xa nos queda, son as vindeiras festas, nos estamos pensando xa nas festas do entroido, e que mellor que rematar coa música duns pedazo de intérpretes, con Paloma Llorente na voz, e con todo o mundo, Valeria Araujo na percusión, saxofón, baixo, bueno, espectáculo, La Hora Azul, e dedícanos esta mañá de carnaval. Un aplauso para Mañá tan bonita, mañá
Na vida uma nova canção, cantando são teus olhos, teu riso e tuas mãos, pois há de haver um dia em que virás das cordas do meu violão, que só teu amor procurou. Bem uma boa falar dos beijos perdidos nos lábios teus. Manhã tão bonita, manhã na vida uma nova canção, cantando são teus olhos, teu riso e tuas mãos, pois há de haver um dia em que virás das cordas do meu violão, que só teu amor procurou. Bem uma boa falar dos beijos perdidos nos lábios teus, nos lábios teus, nos lábios teus, nos lábios teus. Canta meu coração, a alegria voltou, tão feliz amanhã desse amor.